Este é o aspecto que presenta o tramo iniciado da autovía Lugo-Ourense ao seu paso por Carballedo. E así seguirá un ano máis, xa que onte se coñeceron os presupostos do Goberno do Estado para este ano. En el só se contemplan 1.200.000 euros para esta obra. O rexedor de Carballedo non o colle de sorpresa. Eu sabía porque era unha cousa que estaba absolutamente prevista. Nós mantivemos contactos en varias ocasións co presidente da Xunta e xa nos falou de que era moi difícil debido á grave crise económica que existe nestes momentos no país e, sobre todo, polas débedas que ten o Ministerio de Fomento, que era moi complicado que esa autovía fora adiante de momento. E máis, eu estou convencido, digo sempre, que pasarán probablemente 5 ou 6 anos sin que teña posibilidades de que eso se presuposte axeitadamente. Por eso nós, desde fai tempo, optamos pola outra solución, como vos expliquei en moitas ocasións, que é rematar o eixo do Ribeiro, que chega aquí hasta Barrela. Como sabedes, xa está en redacción o proxecto e vais a facer, imagínome que xa estes días unha pequena remodelación que tiña un importe de 400.000 euros para solucionar este problema. É dicir, desde fai tempo eu dixeno públicamente que tiña que apartarme da línea da autovía porque sabía que era absolutamente imposible como se está vendo. Aínda que o rexedor pensa que tampouco se amosa moita vontade de facer esta obra. Hai menos vontade para facer esta que outras, porque eu vexo outras autovías que efectivamente se presupostan, como a que vai a Santiago, que ten unha cantidad significativa, como as outras, que mellor, a Cantábrica falta pouco por rematar, e parece que con isto queda rematada, pero toda esta, eu de momento non vexo moitas posibilidades. Non é porque o diga eu, senón porque, estivemos facendo moitas xestións, as perspectivas, desde logo, non son positivas. Nesas xestións estaban tamén o alcalde Chantada, outros alcaldes, confederacións de empresarios, en fin, moito tipo de axentes sociais. A verdade é que non se intuía ningún tipo de solución para este problema. Falósenos en algún momento de facer a metade da autovía, pero tamén non acabei de ver, porque a metade da autovía non é a metade da Forro, non? Entón, a metade da autovía no eixe este, no tramo San Martiño Barrera. Como eu non vin isto claro, ni moito menos, de feito está aí, por iso, como digo, estamos pola outra solución, que esperemos que eso se leva adiante, ao menos son os compromisos que temos, están aí, están publicados tanto a redacción do proxecto como no boletín oficial ou no diario oficial de Galicia, como a execución dese tramo tamén nesta reparación primaria que se lle fai. Para o rexedor o problema foi comezala sen ter o orzamento necesario para levala adiante, o cal lle causou moito dano ao concello. Despropósito total, porque empezaron a autovía, como vedes todos, deixala aí polo medio, deixar o tramo que se empezou na metade da execución, ou menos da metade, coas consecuencias que trouxo eso para Carballedo, fundamentalmente. Nos tuvemos que reparar en varias ocasións a estación de bombeo, limpar os filtros, temos gastos superiores probablemente aos 100.000 euros para ter ben a auga da traída, porque todo isto arrastra lodos que van ao río, e ese río é onde ese río suministra Carballedo de auga. Aparte disso está o municipio ofendido de alguna maneira pola metade. Isto está aí, está a ceo aberto, pero eso é unha barbaridade. É unha barbaridade porque para eso fora mellor non empezala, para deixala polo medio, estábamos moito máis tranquilos que non se hubiera empezado a executar, a parte xa do despilfarro dos cartos que se gastaron aí, non se entende. Por iso que Julio pide seriedade á hora de anunciar as obras e que non queden en meros xestos políticos. A veces sorpréndenos, como outro día, coa redacción dun novo proxecto Cambeo Alto de Ramos, pero, en definitiva, todo eso son papeles. O anunciar redaccións de proxectos e cousas deste estilo, non nos di nada, porque o que nos interesa a nós son que se executen as obras, que se convirtan en realidade. E isto non está a pasar, como é lógico, como se está a ver. Pasa este ano, e seguramente, porque se está vendo, non vai a pasar en varios anos, pero isto é o que hai.
É dicir, o que se ve agora son 1.200.000 euros que non sei para que son. A verdade é que todos estes anos estamos observando, mesmo non sei se van acumulando tras anos, porque se acumularan en estes anos anteriores a isto xa habíamos cartos, todos os anos, non sei recordades que o ano pasado tamén quero recordar que era a mesma partida, o sea, 1.200.000 euros, non sei se era pouco máis ou menos, pero bueno, non sei para que vale ese 1.200.000 euros, non sei, o sea, pero o asunto é que supoño que os aplicarán a outras, non creo que se acumulen no Ministerio, non sei como levan ese tipo de contabilidades, pero bueno, a realidade está aí, que non convén enganar a nadie, non? Porque iso é o que hai. E xa digo, eu nunca fui optimista en todo este asunto, sempre vino con realismo como hai que ver as cousas, non? Na mesma autovía presupostáronse 6.000 euros para o tramo Taboada-Narón, outros 6.000 para o de Narón-Guntín e para a autovía Monforte de Chantada 5.000. Vendo estes presupostos, é sinxelo vaticinar o futuro. As cousas polo momento quedan como están.